Cando baixaba o mar, era cando te tiñas que empezar a moverte e a traballar. Traballaban as algas tamén, pero traballaba moita xente, O gamota había que cargala no tractor, e os fucos tamén. E outra había que cargala no camión, pero collela en sacos. Entón, para cargalos había ou unha muller grande, como a mí, ou un señor dos que iban poucos, para levantar o saco da alga, e despois todos en caravana, uns para outros, hasta chegar ao sitio do camión. Iso como facíamos. Así que era a nosa voluntad. Por exemplo, a Riza era a que dicían que iba para a penicilina. Dicíase. Nosotros non sabemos porque non estudiábamos daquela, miña filla. Solo traballábamos. Éramos máis mulleres. Eles éramos atrevidas, Ningunha sabía nadar. É ao mellor vir a ola e suspenderte un pouco, para respirar un pouco, e aguantar o saco, que non che levaran. Erache moi duro, Sumergerte e volverte a levantar. Que discutíamos moito, discutíamos a riñía cas mulleres, porque mandaban máis as mulleres que a mí. E a responsable era eu, caramba. Entón, a ver que carallo faz, móvete. Iso era o noso temperamento. Sí, que te obligaba a ceder. É ridículo, de verdade. Sí, esa non preguntade aos meus fillos como facían. Sí, era verdade. Había que traballar. Era para a terra. Se poñías aí un montón, ou levábase para a terra como os tiercos das vacas. Riza, que era a primeira que collíamos, que non pesa nada. Este era o que facíamos os sacos. Ainda hai outra, pero non a vexo por aí. Hai outra. Eu botámoslle a culpa a todo o mundo, eso non pregunta por aí, a xente como a min. Desde que houve o chapapote desapareceu moitas cousiñas. Moitas. Esas ervas que había no fondo do mar, que tan bonitas, pues, tamén dicen que desapareceron por algo. Non sei. Isto estaba cheo dun lado e outro, Dixera eu que sacara esa fotografía que non había cabalos e mulleres e homes aí peleando para coller máis cestos ou máis cargas, pero acabouse.